flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. O cero de abella non ten marcha ningunha. É intolerable. Nunca na vida vin unhas abellas tan camanduleiras e inoperantes. Ai, quen me dera que traballaran tanto como a min. Incrementarías o rendemento do enxame. Ui! Ide tirando para a colmea, que eu vou botar un responso. E logo que? Ala cazanear? Non esquezade a nosa regra de ouro. Na colmea non se admite tolerancia coa vagancia. Moito vos gusta darvos a nugalla. Pero non lle é nugalla. Estamos a agardar polas formigas, que hoxe fan un dos seus desfiles de verán. Quede aquí connosco, halle gustar, primeiro ministro. As formigas van todas moi compasadas. De veras que impresionan. Compasadas, non me fagas rir. Non che hai rítmica no mundo como a das abellas. Non temos comparanza. Unha, dúas, polo prado a patrullar. 3, 4, veña frío, luz do sol. 5, 6, manteremos o control. Pra velarmos pola paz. Non hai xente tan capaz. Raios! Temos forza e vocación. Salto pra cumprirmos a misión. Que vos pareceron os pasos novos do noso desfile? A min unha chulada. Penso que aínda nos quedan uns detalliños por mellorar. Non, soldados. Afirmativo, coronel. E a vostede, primeiro ministro, que lle pareceu? Que? Fale con xeito, home. Non lles quedou nada mal. Sí, moi ben. Eficiencia. Disciplina. Noite e día sen parar. Unha, dúas, polo prado a patrullar. 3, 4, veña frío, luz do sol. 5, 6, manteremos o control. O compás, que ben. A canción. Por iso teñen esa rítmica tan acompasada que teñen. Soldados, encomecen cos gargarexos. E cando eu diga, traguen. Perfecto. E agora desfilamos. Noite e día sen parar. Unha, dúas. Polo prado a patrullar. 3, 4. Veña frío, luz do sol. A ver que tal lle sae hoxe o desfile. Veña Aí frío, veñen. luz do sol. 5, 6. Manteremos o control. 7, 8. Pra velarmos pola paz. Unha, dúas. Non hai xente tan capaz. 3, 4. Temos forza e vocación. Unha, dúas. Este néctar é un manxar. 3, 4. Buscarei de flor en flor. 5, 6. Desde o arrencato ao solpor. 7, 8. Noite e día sen parar. Unha, dúas. Que pasa aí? Esa marcha é a nosa. Voume ausentar un momento para resolver un contratempo. Que dicía? Copiaron a marcha. Como que lles copiamos a marcha? E logo ten o documento que ateste que é da súa propiedade. O documento non, pero... Porque aquí pon que esa marcha é patrimonio das abellas. E abaixo de todo, se repara na letra pequena, pon que quen entoe unha soa nota da melodía vai preso. Ah, que quere dicir? Como lles pode facer algo así? Os propietarios da melodía somos nós. Ata logo. E agora como facemos a rolda? Tranquilo, coronel, para ir de patrulla tampouco lles fai falta cantar. Aí falaches, Maia, somos formigas, non nos pon medo un atraco. Soldados, xa viron o que aconteceu. Agora teremos que desfilar sen cantarmos. Cando eu o diga, a patrullar. Dereita, esquerda, dereita, esquerda, dereita, esquerda, dereita, esquerda. Eu moito xeito non lles vexo. Dereita, esquerda, dereita, esquerda. Hop, alto. Pero que raio lles pasa? Imos para a dereita ou imos para a esquerda? Non será tan complicado. Se digo esquerda, patiña esquerda. Se digo dereita, patiña dereita. E para adiante. Quedou claro ou non?
Que arrevesado é todo, coronel. Dereita, esquerda, eu xa me perdín, coronel. Veña, máis fácil, cantamos todos unha e dúas. Cando eu o diga, preparados, desfilamos. Unha, dúas, unha, dúas, unha, dúas, unha, dúas, unha, dúas, unha, dúas. Que pasou agora? Que sen a marcha queda moi triste. Barney ten razón, a min quítaseme a gana de desfilar. Non volverá a ser nunca como antes. Temosles que botar unha man, hailles que axudar como sexa. O que fai falta é conseguir que teñan unha marcha nova. Quen lle la vai compoñer? Adiviña. Unha marcha? Pero nunca compuxen unha. Pois daquela xa non lle hai que facer. Diso nada. Filip, és un artista. Se o coronel che explica que é o que lle fai falta, seguro que compás unha marcha moi boa. Descríballe como son as marchas para desfilar. Como son as marchas? Son cancións que tiran a preguiza do corpo, que animan a facer flexións, a atravesar a lama e a subir ao monte. Carai, mira ti. O que quere dicir, Paul, é que a marcha ten que transmitir enerxía para animar os soldados a patrullar. Me está me vindo a inspiración á mente. Quero o rexío de pola mañá, sentir a natureza ao camiñar. As flores todas danme o seu olor e saio de patrulla con moito primor. Precisamos unha marcha militar. El compúxonos unha canción de verces. Xa, facíanos falta unha cousa máis, como se di, máis animada. Ide polas rosas, carabéis e azares, o vento toa, degustade os seus manxares. Pois, esa habíanos vir ben se nos atacara unha flor. Non lle hai que facer. Non podemos seguir a patrullar nin a organizar desfiles. Voullelo comunicar aos meus soldados. Eu fixen o que puiden, pero non chegou. Teñen que recuperar a canción como sexa. Aí falaches, Willy. Noite e día sen parar. Unha, dúas. Este néctar é o manxar. A desgraza proxectase sobre o ladrón da marcha militar. Ai, Será sobre el unha maldición eterna. pero quen me anda a falar? A voz da conciencia. É porque me fala. Por copiar a marcha, Sí. a mala sorte estará sempre á túa beira. O qué? Oi, tivo que ser un pesadelo. Noite e día sen parar. Unha, dúas. Este néctar é o manxar. 3, 4. Buscarei de flor en flor. Veñen aí. Unha, dúas. Noite e día sen parar. 3, 4. Este néctar é o manxar. Oh, Está ben, cera de abella. Polo que parece, anda vostede coa sorte un pouco virada. sorte. Parece mentira que creades nesas andrómenas infantís. Que facedes? Non cobrades por pasmar. Seguide coa faena, veña. A sorte non existe. Pois estamos vos, el non cree na sorte. Haberá que buscar outra cousa, entón. Noite e día sen parar. Unha, dúas, este néctar é o manxar. Como que teño a sorte virada? Andrómenas pras mentes necias. Máis alto! Noite e día sen parar. Unha, dúas, este néctar é o manxar. 3, 4, buscarei de flor en flor. 5, 6, descobrei tanto sol por. 7, 8, noite e día sen parar. Unha, dúas, buscarei de flor en flor. 5, 6, Descobrei tanto sol por. 7, 8. Noite e día sen parar. Unha, dúas, este néctar é o manxar. Ui, ai, a quen se lle conte, vai a pau levei. Ai, as miñas alas. Ai, socorro! Ai, socorro! Acudídeme! E se conseguimos que as abellas deixen de cantar, se berran moito, igual quedan roucas. Home... Que pasou?
ven atrás de noso ferreiriño. Pero é o ministro. Creo que quedou onda árbore. Ok, hai que axudar. Vai por Pol, eu marcho para aló. Moi ben. Ai! Coiro! Ai, déixame, déixame! Ui, valédeme, auxilio! Aquí, comellón. Raio. Está ben, ministro Cera da Bella. Ui, coronel, que ben! Carai. Maia. Soldados, alto! Pousen o primeiro ministro. Está ben, Cera de Abella. As formigas chegaron a tempo para salvalo. Aínda bo foi. Vese que tiña a sorte virada. É todo por culpa da súa marcha. Da miña. Sí, porque é súa. Que pasa con aquel documento? Pasa que o rachei. Ah! Non querías sen parar, Unha, dúas, polo prado a patrullar. 3, 4, Peña frío, luz ao sol, 5, 6, manteremos o control. 7, 8. Pra velarmos pola paz, Unha, dúas, non che xente tan capaz. 3, 4. Temos forza e vocación Salto! pra cumprir a misión. Foi unha maravilla. Moi ben, moi ben. Sí, señor.